comunicación telefónica ao presidente, tamén en este caso adestrador do filial do Olímpico B en esta Liga de Veterans. Marcos Aldao, que tal? Boas tardes. Boas tardes, que tal? Que tal? Bueno, antes de nada, imagino que foi unha xornada, a verdade que de moitísimos nervios, non? Porque non chegaba únicamente a gañar, había que esperar o fallo dos máximos rivais. Sí, a verdade que sí, estamos empatados a puntos, bueno, só nos valía que eles empataran ou ganaran, claro. E ao Pero final bueno, todo ao foi final todo foi, sí. como debía, non? Ao final o Olímpico de Rutis, aínda que polos pelos conseguía entrar en esa promoción. Sí, eles perderon, bueno, nos empezamos perdendo tamén no partido, pero bueno, depois empezamos a xogar un poquinho e remontamos o partido. Estaban ilusionados os xogadores por conseguir esta clasificación para xogar a promoción. Sí, a verdade que sí. A ver, nós ao final tampouco un grupo que estamos para divertirnos máis que para competir, pero bueno, sempre che faz máis ilusión estar máis categoría máis arriba. Está claro que sí. Bueno, foi unha liga, a verdade, que bastante interesante nesta primeira fase, sobre todo porque había aí varios equipos, o Mercurio, o Arteixo e, lóxicamente, vos, loitando por esas posicións. Sí, hubo partidos que, bueno, a primeira volta do Arteixo foi bastante boa, estuveron líderes nas Navidades, e ao final foron baixando, bueno, o Mercurio nós igual, lle ganamos os dos partidos, bueno, foi un pouco máis competida entre varios equipos que estamos aí. Bueno, agora, lóxicamente, estar en esa posición hai que intentar pues chegar a meta final, non? Haberá intentar agora, porque non, xa que se puso todo de cara o ascenso de categoría. Sí, aparte repetimos rival, ascendéramos a segunda vez por ganando a Maravillas tamén, bueno, pues vamos outra vez a intentar. Sí, comentaba eu antes, o rival en este partido de semifinais, xa o de ida será este sábado, será o Maravilla, segundo do grupo primeiro, e xa podemos confirmar se xogará en Vilaboa, más 8. Sí, ás 8, domingo ás 8, ou sábado ás 8, perdón. Sábado 18, en Vilaboa ás 8, polo tanto, imagino que en casa haberá que conseguir un bo resultado para, si posible, encarrilar esta eliminatoria. Sí, esperemos que sí, a ver como se nos dá. A ver como se dá, sobre todo agora, non? Xa que está o equipo aí, pois haberá que dar o 100%. Sí, vamos, sí, somos bastante competidores, bueno, pois nós vamos a intentar, por lo menos. Era o objetivo ao principio do ano, conseguir o retorno a segunda B? Hombre, sí, porque ao final a diferencia de terceira a segunda é bastante, quer dizer, nos equipos que compites ao final terceira é máis compiten 6-7 equipos, o resto é menos competitiva que segunda vez, pero bueno. Digo, Maravillas, un equipo, como dicíamos antes, xa ben coñecido para vos, está igualada, sí. Imagino, non, esta eliminatoria, moi igualada. Sí, teñen bons xogadores tamén, bueno, é o que hai. Nós temos que competir tamén cos nosos, que tamén temos unha boa plantilla, e esperamos estar todos para poder chegar aos partidos. Pois esperemos que así sexa. Parabéns por esa clasificación e para disputar agora no playoff de ascenso e moitísima sorte nos dous partidos, xa no primeiro este vindeiro sábado. Vale, pois moitas gracias. Un saúdo, ata logo. Ata logo.